dixemos unha pequena mentirijilla. Dixemos que éramos tres, porque somos os que nos vemos, non? Pero aí detrás vos, bueno, no medio de vos, tedes a quen sin él non sería posible que nos estuverdes escoitando tan divinamente. Ramón Campos! Que é o cuarto dos tres pesos. Xa para rematar, vamos a facelo ca muñeira de Xabaxáns. Como sabedes, neste pobo non hai jota sin muñeira. E a nós gustanos moito dedicarlle esta peza a Morgan, que xa non está connosco, como vos ben sabedes. Pero si unha das persoas que realmente popularizaba pezas e que daba a coñecer outra vez o povo esas pezas que estaban esquecidas, ese era o noso amigo Morgan. E bueno, el foi unha das persoas que fixo que esta peza fora máis popular, se cabe, do que xa era. Hasta sempre. E vamos ca muñeira de Xabaxáns, que agardo cantedes comigo, como ven a copla di, axudádeme a cantar.